da nosa revista. Como vedes, é a mesma de sempre. Salvo o formato, que desde fai do número 40, 5 exemplares, que cambiamos o formato. O demais é o mesmo. Polo contido, por que? Contido variado, contido de historia, de economía, da música e literatura. Non hai, nesse sentido non hai variación. Iso é porque o sello da redacción, por certo, Ramón, ese tocaba lle facer a presentación a Ramón, Ese es caqueo. pero de veres familiares e que estar aquí, entonces repito eu. Non tiña preparado a presentación, entonces vou fazer unha cousa breve. Dicir que non hai máis novedades que cambio de formato, que sale un ano, e, se acaso, novos colaboradores. Escriben para a nosa revista. Trátase de Manuela Campos, aínda que non firma o seu nome, senón que neste capítulo de Sociedade, está na página 18-19, fai referente a un encontro de vellos alumnos, antigos alumnos do Colcho da Serra. Non firma o seu nome, con organización, xenérica, pero escribeu un nome. ¿Y cómo se llama, perdón? Bueno, era de galego do instituto. Que está aí na fotografía da parte superior no medio, o vestido floreado. Vestido fra. Logo, en as páxinas de literatura, cando debería ser páxinas literarias, e ser un relato simplemente, ese pasaron e viron, na páxina 22, que asigna Xosé Carlos González Añón, tamén é un novo fichaxe para a nosa revista. Bueno, pois, salvo estas dúas novas colaboracións, ademais, como falar de cosas de outras, historia, da cultura, da literatura, da xente. Falando da xente, e este é un dos apartados que máis rompemos a cabeza, a entrevista. No medio da... Sempre estamos a dar a voltas a ver a quen entrevistamos, a ver quen ten algo de contar. Porque ainda que xente sobrecoñecida e que teña moito que contar, despois resulta que vas a fazer entrevista e non che contan nada. Non vale nin a E non hai maneira de arrancarlle 4 palabras con 3 para o lector. Bueno, en este caso sí, trátase de Estebel Tomé Piñeiro, que escribiu unha novela de éxito, e Ramón fixo unha entrevista sobre esa faceta literaria. Pero este señor ten outras facetas. Se vos fixades, cando vallades máis atrás, no apartado de economía que fixo Manuel González, está máis parente, xusto a página seguinte. Este desenvolvemento económico dos concellos rurais. Un curso de verano da Universidade de Santiago que colaboramos nós. Pois aí, se vos fixades, na foto que está na página 14, aí abaixo, está ele. Sí, sí. Que participou nese curso sobre o desenvolvemento económico dos concellos con unha actividade empresarial innovadora dele máis do seu colega que estaba lá, ambos de Pontevedra, de Cabo. Pois eu mesmo, tiramos na cara. Sí. O que pasa é que eu estuve nesta charla, que é o profesor que me encantó, eu vi este rapaz, pero que eu non sabía que era ele. Vente, que O Abel. Hola. Hola. Que tal? Hola, Abel. E cal é a iniciativa? Fala da produción de envasados
envasados e... Bueno, escarallado. Non me fajas traballar, Vou buscar o oxígeno ou unha copa de coñac. Xa se ve, e yo talles. Pero por fora, Estás escarallado, Estás pálido. Me canso de verlo. Estás pálido. Pero outro problema é o que teño na familia. Que pasou? Promotores da Casa da Que Boa, o que debe ser outro un día envasado vamos a ingresar a ver filmosillo, tanto 44 pulsacións. Hostia, unha taquicardia paroxística. Sí. E a quen? A quen tuveches? A toa? Pensei que non salía. Non salía unha fibrilación auricular. Pero está ben agora. Bueno, pois eso. Historia, cultura, xente de Outes, Pasamos xente a noite ali, de Outes, pero... para o coñecemento de os otienses todos. E que os otienses todos Pero estás atascado, orgullosos de pertenecer a un concello Claro, estou atascado. donde hai mérito, donde hai Tranquilo. motivo de sentirse honrado. Hasta eu diría, se eu fora de Outes, non sobedes onde menos. Sentirse un privilexiado. Un privilexiado de vivir e un concello con tanta historia tan orgullosa, que fan de historia e cultura centenaria, o mellor representante de Añón, do que Ramón se encarga unha vez máis de buscarle unha volta que parece que ir a para largo rato. Con unha chaca. Pero, como sempre, e como todos os nosos lectores, que nos siguen demandando a revista con urxencia, non é porque tardamos tanto en sacala. O noso deseo sería facela cada 2 meses. É un rato que temos aí pendiente. A ver se para o próximo ano. Pero para eso seguimos necesitando colaboración. Xente que escribe. Porque os que escribimos antes xa agotamos porque nos dá a capacidade. Nada máis, eso. Espero que vos guste. Moi ben.